era o turismo industrial, que en outras partes de Galiza, en outras partes do mundo, pois xa se ven facendo con certa normalidade ou con certa habitualidade, habitualmente, non? Bueno, en este territorio non se facía e tuvemos, eu creo que o gran acerto de empezar por Neda e facer o que se chama a Ruta do Pan. E eu teño que decir que pues, parece que a cousa non vai mal. Non hai tantas visitas como o Museo do Prado, pero sí que hai bastantes visitas, está funcionando pues, bastante ben. Non? Neda é moi coñecida polo seu pan, parece ser que era o río Belelle, non? O que daba esa calidade ao pan. Non só tiña unha potencia blanqueadora con as velas dos navíos e con a roupa. Hai quen di incluso que a xente de Ferrol viña a clarear a roupa coas augas do Belelle para que quedara mellor, pero esos efectos da auga do Belelle sobre o pan pues, facía que o pan de Neda desde tempos inmemoriales pues, fora un pan de moita calidade. Hoxe sigue vivo, foi pasado, é presente e queremos que sea tamén futuro, non? Que sea futuro, por suposto, para todas as persoas que traballan facendo pan, alimentando de pan, e non só de pan, sino de outros produtos de repostería relacionados con a fariña, pois queremos que o siga sendo. Pero queremos tamén abrir esa outra vertente, que é a vertente do turismo, non? E nos pareceu moi interesante, pois, desde o plan, cando se nos propuxo esta idea, nos pareceu moi interesante editar este libro, que leva este título tan bonito de Faragulliña, de editar este libro que, do cal, se fixeron na primeira edición 5.000 exemplares, que van a estar, por suposto, en todas as oficinas de información e turismo da comarca, pero que tamén pues, van a estar, por suposto, nos centros escolares e que, por suposto, tamén van a estar nas panaderías que forman parte da ruta do pan de Neda para que sean agasallo para todos os nenos e as nenas que visiten as panaderías. Non? E que ten unha poesía extraordinaria, como eu decía anteriormente, pero que tamén ten uns dibuxos. É un libro interactivo, vamos a chamarlle así, posto que ten unha parte que é para ser pintada, que é a parte que corresponde aos dibuxos dos nenos. El alcalde del municipio recordó que la presentación se enmarca dentro de la Semana Grande de Neda como uno de los actos previos a la afamada Fiesta del Pan, y es que el libro guarda una gran relación con este producto. El alcalde quiso señalar además que el autor, Xoán García, es uno de los grandes embajadores del municipio. E hoxe lle toca a literatura. Hoxe lle toca a literatura presentando pues, este libro de contos de Xoán García, en el marco de lo que venimos a llamar pues, a Semana Grande de Neda. A Semana Grande de Neda que culmina coa Festa do Pan e a nosa patrona de Santa María. ¿No? Desde logo, enorgullécenos moito que sea Xoán García el autor deste relato en clave de conto, porque é outro de os nosos embaixadores culturais al que lemos asiduamente na prensa, en temas sempre interesantes e moitas veces relacionados con Neda. É un veciño, aunque nacido en Barallobre, totalmente pues, radicado no noso concello, e hasta foi edil do noso concello, contribuindo con o seu traballo ao desarrollo desta vila. E creo que, bueno, pues que non debo seguir hablando, porque realmente o protagonista deste acto non é ni máis ni menos que él, con este Faragulliñas, que él nos va a explicar. Por su parte, el autor quiso comenzar saludando a uno de los autores del libro, a uno de los pequeños que participó con sus dibujos, y bromeando con él, le aseguraba que no salió nada mal. Señaló también que Faragulliñas es más que un cuento, un canto al amor, a la fraternidad, a la vida, y está dirigido, decía, a los pequeños de todo el mundo, pero sobre todo a los de Neda, porque habla del pan. Quero saludar, que estou vendo lá abaixo, a un dos artífices dos dibuxos, o amigo Diego. É un placer, Diego. Xa ves que ben saliron. E
Digo que este é un conto infantil que coido que de conto nada, non? Para mí non é un conto, mas ben é un canto. É un canto á liberdade, é un canto ao amor, é un canto á fraternidade, é un canto á mesma vida, e vai dirixido totalmente aos nenos de todo o mundo, especialmente, por suposto, aos galegos e, concretamente, aos de Neda, porque falo do pan. O libro titúlase Faragulliña. Faragulliña é un produto do pan, é, como o seu nome di, unha cousa pequeniña. Pequeniña, pero é moi arteira, pequeniña, pero moi lista, moi espabilada. Faragulliña, que na compaña de outros produtos, non só do, propios do pan, sino que tamén de outros produtos comestibles, forman unha familia, e unha familia que ten incluso amigos en Francia. Nun viaxe que Faragulliña, que vive na súa casa cos seus pais, molete de pan e boliña de ovo, viaxan a París, e en París conocen xente tamén relacionada coa fariña, porque se trata de falar da fariña e do pan, e coñecen ali a baguette e a croissant, dous amigos que viaxan logo todos os anos aquí, e eles van alá. E dicirvos que, seguindo aos seus antepasados panadeiros, crearon unha industria na beira do Velelle que se chama Faragulliña S.A. Entonces o negocio, aínda que coa crisis que está a pasando agora, vais moi ben, moi ben. Por eso digo eu que bueno, que toda a xente que é traballadora e busca traballo e quere sair adiante, pois pode sair en este caso. Deciros que tamén que Faragulliña, como dixen, unha cousa tan miudiña, e de pouco peso, pero de moito corazón, viaxa nas as dunha pomba amiga, unha pomba que a leva ali onde ela quere ir. Viaxa a San Andrés de Teixido, a